Ai, que cansado, xa podo ir á piscina. Ai, foron moitos meses, traballando, foron moitos meses estudiando, foron moitos meses madrugando, erguéndome cedo, para estudiar e para de maior ser presentador de televisión. E por fin chegou o cole, chegaron as vacacións! Pero, desgraciadamente hai que seguir cociñando. Sí, vanme ter que aturar, vanme ter que aguantar. E isto faiseme pouco. A ver que me traen os cociñeiros. Vamos recibir cun forte aplauso a papá e a mamá. A Xulio Mato e a Merche Rodal, un aplauso para eles. Hola, mami. Hola, papi. Hola, mami. Madre mía. ¿Qué tal? Muy bien. ¿Qué tal? ¿Qué tal las notas? Bueno, vamos. Menos inglés. Iba a preguntar. Menos inglés. ¿Qué quitaste en inglés? Quedó para suyo, ¿no? Sí. Quedó para ti. Para mí. Bueno, ¿qué tal? ¿Cómo estades? Muy bien. ¿Sí? Muy bien. ¿Sí? No tan contentos como a ti porque nos seguimos trabajando igual. Hola, mami. Bueno, hola. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Moi ben, con moitas ganas de verán. Eu vouche dicir unha cousa, ti como vives na playa, eu prefiero ir pasar o verán con mamá que con papá. Normal. Si ti queres, Sempre, Sí. contigo sempre. No sé si salirá no gallao este, Ten toda a pinta. Non me vai gustar moito traballar, no. No. Tens razón. No, xa podes Como estudiar. estás? Moi ben. Ben. Moi ben, sí. Bueno, isto non é broma. Vos tedes cativos e cativas. Sí, claro. Que tal se portaron? Como foi o ano? Muy bien, Moi muy bien, ben. muy bien. Ben. Muy bien. Non hai queixa. Estás Ninguna. Eu, polo contentos? menos, non teño queixa ningunha dos meus. Que me dera a min as notas que teñen as miñas. Sí. Daquela. Daquela. Bueno. Pero xa eres un estudante aplicado. Sí, home. Hoxe en día. No, estudio máis agora que estudiaba, É o que hai. Bueno, vamos cociñar, señores. A ver, que nos trae Marisa de Arteixo. Hola, chámame Marisa, vivo en Arteixo. Ahora que os nenos están de vacacións, andan por aí pola casa, eu teño unha neta e gusta moito o chocolate. A ver se os cociñeros me enseñan algo. E tamén algo de salado, se pode ser. Bico. Vacaciones de verano No para mí, caminando por la arena, junto a ti. vacaciones De verano para mí. ¿Cómo? Hoy mi vida comienza. Bueno, Marisa de Arteixo pídenos receitas así un pouco de verán porque para os cativos e as cativas é o que mellor ven. Sí. E nós temos un fondo maravilloso no programa, por favor, compañeros, vamos yo mostrar a Xulio Ostra. e a Merchi porque saen aí Elisa, Noela e Leo, falta Sabela. Falta Sabela aí. Porque non entraba a cuarta cativa. Entón, como iba por orden, pois dixeron, bueno, por Sabela, outro día, poñeremos só a Sabela. Pero aí están, Muy ben. Que bonito. Elisa, Noela Muy e bonito. Leo, comezando a disfrutar do verán nas Rías Baixas Galegas, que son maravillosas. Perdendo os apuntes, como sempre. Pero é que eso, para eso está Eso San Xoán. eso é. Para eso está San Xoán, para A queimar. semana que ven queimamos todo. Sí, señor. A ver, que lle cociñamos aos nenos, Xulio Mato? Unhos bolos preñados. Non me digas. Pero fritos. Non me Con, digas. con masa de pan, pero vámonos fritir. Con chourizo e queixo. E despois vamos a facer unha salsa de queixo cheddar moi gocha para mollar eses... Non chupes eso, que sabe Dios que antigo con él. Que rico. Un bolo preñado. Un bolo preñado. Joder. Un montón de bolos... Bueno, un montón, os que me dá tempo. Eso é sustancia para o verán. Eso é chourizo e queixo. Que rico, Sí, sí. É moi de San Xoán, ademais. Eu vou facer chocobolos. Espera, mami, espera. Minuto, por favor, atención, atendede, que eu estudiei un montón, Casi tiro xerro. casi tiro todo. Espera. Teño o libro. A ver, Teño o libro. E sabes a páxina? Sabes Vas a facer páxina? estos chocobolos, espera, vas A facer ver. estos chocobolos do libro do Voltas Comprato, da páxina 169, porque aprendeu todo, aprendín todo. Casi le vas a 169, espera, 169. a ver. 169 estes bolos. Eses chocobolos. Este chocobolos. Porque Marisa dixo que quería algo con chocolate para os cativos. A mí estaba Que mellor, que mellor. Mira, eu creo que hoxe vou ser Team Merchi, porque chocobolos, aí está, chocobolos. Con esa caseiros. mesma receita. Da páxina 169, con esa mesma receita. Tal cual. Qué ricos. Pois, señoras, señores, música de tensión, por favor, Jaime. Xa estou agora sendo eu. Hoxe temos no Voltas co Prato 12 contra Salgado. Está de los vendo, son eses dous. Papá e mamá.
levan anos sen verse as caras. Vas levar un papo. Pero hoxe, no A Voltas co Prato, enfrontarán a ver quen é o máis amado polo neno Fran. Eu Sí. paso. Bueno, pois veña, imos cociñar no A Voltas co Prato cousas ricas, saborosas para os nenos máis cativos da casa, para os nenos e as nenas. Marchamos con Papi. Imos con Xulio Mato, Vas veña. comigo? Sí, Bueno, espera. así que empezaches o... Espera. Empezaches as vacacións? Sí. Recolle un pouco a habitación, que estás Eso todo que feito un iba a Cristo. recoller un pouco a habitación, vale. Ti empeza aí explicando ya, Veña, xente. Eu vou mira. recoller, vale. Vou. Unha masa moi sinxela de pan, medio kilo de fariña, un chisquiño de sal, medio sobre de lévedo. Que? Ahora que estás de vacacións, mira, vou te invitar a unha festa. Porque non te olvides que mañá empezan as grandes festas en Saídres. Aguanta aí. Aí. Grandes festas de Saídres. Festas na honra de San Aquí Xoán e seguro que San hai bolos Antonio. preñados. Sábado 20 de xuño, Ardores e Charanga Europa. Aí está. Domingo 21 de xuño, Banda de Música Municipal de Silleda. Fai 100 anos este ano que veu por primeira vez a banda municipal de Silleda. Debía ser en 10. Si alguén quere promocionar a súa festa, nós como no luar, que mando cartel. Sí, e nós poñémolo. somos baratos. De feito, aí vai. 881-365536. Enviade aí o que queirades, promocionades a festa, o que vos dé a gana, enviades o cartel e nós comentamos que as Bueno, copas están vamos. a 4 euros. Copas a 4 euros. Cuidado, Cuidado, eso, Atención. eso non existe Non xa. existe. E o cartel, se o queres, regalocho. Vale. Vale, para que Aquí. poñas na porta do edificio, para que a xente se anime. Aí, pa dentro. Pasamos Veña. lista, Pasamos Dalle aí. lista. A ver onde teño a culler. Aquí. Mira, pois como sempre, remexemos un pouquiño. Mira, medio sobre de lévedo de panadería. Ajá. Un chisco de sal, unos 10 gramos para esto, ¿vale? Para medio kilo. 500 de... Aí vai, 500 de fariña. E unos 300 de agua. Vale, 320 máis ou menos de agua. Abrir un botellín de agua e meter un groliño e tiras o resto. Máis Sí. ou menos. É o que fixen, para calcular. Meteche un Non tiña a un báscula. jorola despois metechelo aí. Está aquí. No, mira. Vale. Mira, ahora é unha masa super fácil. E como sempre, esta vale para forno e para fritir, vale? Vamos a estirar ben despois. Neste caso, Mira que rápido vale e que ben fritir. se traballa. En este caso vamos a fritir. Vale. Mira, se teño aceite aí quentando, súbemo o oito. É que estas potas levalle tempo, hai bastante aceite. teñolles medo. É importante, sabes como di esta receita? Fritir en aceite profundo. Isto é aceite Eso. profundo, É aceite profundo. Hai moito aceite Entón, aí. mira que boa é de traballar. É fácil de traballar, É que rápido dá, mira como empeza a liberar xa os bordes. Bueno, entón, isto, como sempre, deixámoslo a repousar unha horiña, vale? Tapadiño, e temos o que temos aquí abaixo, que vou sacar agora. A ver, a masa de Xulio repousada. E Vou, marchamos vou, vou. ver a de Merchi. A de Veña. Xulio está moi ben, Vou moi rápido. Espera, vamos ver a masa de Xulio repousada. Espera. Aquí lo está. A masa de Xulio repousada. Aí o está, Guau. ves? Una... Medrou, e outra. canto tempo xa? Unha hora? Unha horiña tapado sempre. Pois... Vou sacar as mãos porque estou dando humedade que non lle queda. Agora sí que vou marchar con Mami Merchi. Porque Mami Merchi E alguén me roubou o papel. ten unha casa grande, ten a playa ao lado, ten un coche que dá masaxes na espalda. Mami Merchi mola moito. Vamos con Mami Merchi, veña. Oh, e arri. A ver, vamos. Bate que bate. El que. Como diz? Bate que, eso é. Que bate el chocolate. Oh. Atención. Páxina 169 do libro da Voltas co Prato. Chocobolos de Merchi Rodal. Xa están aí. Merchi, como se fan estes chocobolos? Estaba escoitando a receita de Xulio e empezamos moi parecidos. 500 gramos de fariña, que máis dicía Xulio? Ai, moi ben. Un sobre de lévedo, 200 de leite, e xa teño aquí desfeito o lévedo para que colla un pouquiño de, sabes, que empeza a revivir. Está en leite morno, está desfeito ese sobre de lévedo. Fixemos un volcán aí cos 500 gramos de fariña, fariña de forza, e botamos aí o leite, vale? Que chulo ese volcán. Que vamos a botar aquí tamén neste volcán? Os 50 gramos de azúcar. Co lévedo. Porque O lévedo azúcar- está no leite xa. Claro. Porque Porque o cal é o lévedo e o alimento azúcar do lévedo? actívanse. Claro, o alimento Do do lévedo lévedo é o azúcar e a Moi fariña. ben. E o que non lle gusta o lévedo? O sal. Entón o sal poñémolo nunha esquiniña Como, aquí, vale? como? Eses 10 gramos de sal que se dicía eu, que é como a receita de Xulio. Por Para. ahora empezamos aquí. Vale, o sal está na beira do volcán. O sal, aí está o sal. Por qué?
Aí. Sí. Porque o lévedo non lle gusta o sal. O lévedo está aquí Lévanse mal. dentro. Lévanse mal. Aquí está o sal e aquí está o lévedo. Claro. Están un poquinho separados, ves? Sal, Sí. lévedo. Sal, lévedo. Non hai contacto, Non hai contacto polo de agora. importante. Pero hai un momento no que se ten que mesturar todo. Sí, claro. Obvio. Vale. Para a masa, 6, 7. 500 gramos de fariña, quitastes, entón non podo seguir lendo, 25 de levedo fresco, 50 gramos de manteiga, 50 gramos de azúcar e media culleriña de esencia de vainilla. Que onde está a esencia de vainilla? Non lle vou a botar vainilla. Voulle botar, bueno, o mel. O a vainilla é opcional. O que sí é importante é o mel. O mel dalle unha textura as masas que fan que sean máis flexibles, que vaya mellor. Co mel, as masas fermentadas van sempre moito mellor, vale? Os roscóns, os donuts, todo isto, cun chisquiño de mel sempre. Vou a ir remexendo e vou a ir engadindo estes 200 mililitros de leite. E despois quen vai limpar todo isto? Eu. Ou ti se te portas mal. Xa me está ajustando cada vez máis papá, Normal. O que pasa é que papá tamén manda a traballar. E mira, Demais. fago unha boliña, amaso ben e despois teño aí 50 gramos de manteiga para poñerlle no último momento, vale? Que rico. Que rico vai estar isto, Que rico. Ademais, pensade que agora chegan os cativas á casa. Botades tardes e tardes con eles. Que mellor que pasar unhas horiñas, verdad? Claro, Facendo o sea, algo que lles gusta tanto, porque ao final vai lles gustar moito Home, isto. para unha merenda, os chocobolos é algo espectacular. Leva algo de tempo? Sí, non che vou a dicir que non leve tempo, Vale. pero merece a pena. Sí, pero mira, pos un musiquiña de fondo aí. Un día que fai moito calor, que se fas 3 da tarde non tes a donde ir, pues quedas Poso na casa quimbarreiros. facendo os chocobolos. Poso Kim Barreiros E aí de despois fondo. imos pa praia, vale? Facemos chocobolos e despois vale. vamos pa praia. Recordade que nos tedes que chamar ao 881365536. Ese é o teléfono da Voltas co Prato para falar con nós para o que queirades, Se queredes comentar calquera cousa, por de a gana, aquí estamos nós para recibir as chamadas e ademais repartimos 50 euriños. Outra cousa que non dixen, Seguídenos como sempre en @Voltas co Prato porque aí temos case todas as receitas que facemos todos os días do ano, incluída esta receita dos chocobolos. Ese non no libro. Ese non Pasade no libro. polas librerías, que aí está o libro máis vendido. Sí, o libro máis vendido. O ano pasado, non? Sí. Aí En estamos. Galicia. Bueno, en galego. Home, claro, en galego e en Galicia, a ver. É así, é así. Vamos chamar á convidada, Veña, vale? Porque ademais a convidada ten neta, dixo. e lle gusta o chocolate. E lle gusta o chocolate, así que imos ver o que nos conta Marisa D'Arteixo, un aplauso para ela. Gracias. Marisa, para ti este momento son as vacacións ou as matacións? Non, a nadie obliga a vir aquí. Eu viño contigo. Non digo por nós, home, digo, Eu veño contigo. digo polos netos. Os netos que escolían os pais, que eu xa criei os meus. Entón é do grupo das matacións. Home. Pero ti que tipo de abo és? Pois son boa porque vexo a cada 15 días ou cada mes e daquelas son boa abuela. Deixolle facer o que quere. Claro, tela consentida, logo. Porque non a vexo, se vele todos os días, pero... Eu vivo en Arteixo, ela vive en Santiago, así Claro, que mira. entón cando vai por Arteixo, O que queira, conséntela. o que queira. O que faja falta. O que faja falta. Pois mira, a próxima vez que vexes, bolos preñados como os de Xulio Mato. Vámonos ver. Vamos Veña, ver. bótate para aí, para Xulio. A ver. Marisa, ben vida. Ai, a mí Bueno, mira. A mí gustache-me ben. Gustan os polos preñados? Como non? Bueno, pues eso vamos a facer uns fritos. Fritos fixechos algunha vez? Non. Non, pues Ao mira, vamos a facer forno, igual que se foran ao forno, pero fritos. Entón, mira, teño aquí a masa, que esta xa fermentou, xa repousou. Entón, agora, cortamos en tiras e vamos a cortar en trociños. Entón, cada trociño damos así forma de bola. Collemos un rodillo. Estiramos lo que quede finiño, vale? Porque como temos que facer pliegues para que non nos quede moi mazacote. Entón, estiramos. E agora que facemos isto? Partímolo pola mitad. Cogemos un trozo de chorizo e un boanaco de queixo. Plum, plum. A teoría E ahora complicada non é, Xulio. Claro, non é nada difícil. Ahora ir selando. Vamos selando. Traemos para aquí e sempre nos vai sobrar un poquinho máis que toda esta masa aproveitámola, Os que conozo non eran así, pero... Claro, isto, por exemplo, para facer como se chama a tua neta, perdón. Amelia. Amelia.
Que non é máis bonito, Amelia. Claro, isto para Sí. facer cabo é faciliño, non Isto ten é mucha superdoado. historia. A verdade que sí. E non se manchan moito, Claro. Sí. Que os nenos normalmente cando faz cousas destas poñense perdidos, pero neste Bueno, caso, mira, pero tiramos, tamén ves, aprendo. é unha masa moi elástica, entón vamos estirando. Claro, este é un queixo de Arzúa, que non lle gusta o queixo de Arzúa, podes meter o Como queixo non que vai queiras. gustar o queixo de Arzúa? Porque non é de Santiago, non de Arzúa. Pero en Santiago o queixo que se vende é o queixo de Arzúa. Aí sí. Venderás de todos os sitios. Vendese Mira. de Arzúa, nada máis. Se non lle gusta chorizo, meterlle xamón lo. Ves? Así Vale. sí, que con queixo de Arzúa queda moi ben. Claro, con queixo de Arzúa queda moi ben. Todo queda moi ben con queixo de Arzúa. Correcto. E se Entón, fai outro queda mellor ainda. Home, Eso queda de maravilla. ese é o que lle gusta a este pájaro. Ves que sí? Sí, É genial. moi sinxelo, Sí, sí, sí. Este que sobra, cortámolo, E que é porque nós masa vamos de, xuntando. que é masa de pan? É unha masa de... Para 1 kilo de fariña, 600 de auga, un sobre de lévedo e sal, nada máis. Unha pregunta, Xulio. Mola que se fritan porque parecen así como máis inmediatos, sabes? Claro. Como que bótalo, sácalo, está feito. Sí, bueno, Bueno, xa, pero no forno ao final Leva teñen máis que botar, non? Claro, Bueno, mira, quitamos- e os bolos preñados con Hombre, ozo é un cacho de... un cacho Sí. de pan e o... E vai eso dentro, non é, sí. Claro, Sí, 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 era o sí. bolo preñado Sí, con ozo. as que levan o queixo, o chourizo dentro. Eu ¿verdad? isto non o conocía. Eu tampouco, É o mismo, pero mira, ahora xa está, xa vamos a empezar a botar. Vamos a ir Oh, botando estes. vamos. Sempre abundante aceite, vale? Oh. Que se nos vai facendo aí. Cuidado que non nos quero chapuzar. No, por favor, non me apetecía hoxe. No. Estiramos a piscina, con isto. Sí. E ahora que vai adorando. Bueno, bolos Mentras, preñados vamos fritos de facendo Don un pouco Xulio máis. Mato e que levan chourizo e queixo e Merchi Rodal quere conquistar o padal da nosa convidada con 12. Vamos. Hola, ¡Vamos, las Marisa. palmas arriba otra vez! ¡Vamos! ¿El qué? ¿Cómo dice? ¡Dale, Merchi! Hola, Marisa. Ahí Dale, estamos, ahí dale, estamos. Bola, bola, hai que facer, Ahí, ahí. hai que facer bola. Cho, cho. Bola, hai que facer bola. Bueno, Merchi, entón, explica o que vas facer a Vale, vou Marisa facer uns convencela. chocobolos, uns boliños recheos de chocolate. Teño dúas opcións, unha rechea de chocolate e outra rechea dunha crema de galletas. Xa sei cal é. Calquera As galletas delas. Motus. Calquera delas Esas, non ten as galletas mala- Motus, as non ten Motus. mala pinta. A masa Masa é de como pan. unha masa de pan, pero despois leva un poquinho de manteiga, 50 gramos de manteiga no último momento do amasado. Ao principio parece que iso non se vai a facer unha masa nin de broma, que como que rompe, que queda algo raro. E despois acabas integrando a manteiga e queda entón outro saborciño, masa máis doce. Medio kilo leva solo 50 gramos de manteiga, tampouco é que leve Sí. moito, pero dalle un toquiño. A ver, pregunta. Ten que repousar. Ten que repousar. Isto ten que repousar ata duplicar o volumen. Temos outra que xa duplicou un pouquiño. No, non duplicou, Merchi. Medrou un pouco, non duplicou. Non tiven tempo ponga suficiente. outro do lado. Espera, vou Non tiven movela, tempo compañeiros, vou movela. Mira que duplicou, non duplicou nada. Porque non lle din tempo. Duplicou. pouquiño. Duplicou o volumen. Mima, si che Non medran así os tiven- cartos, es pobrísima, Merchi. Non tiven tempo para que duplicara, Vale. pero hai que deixar estas Non, un cousas un precisan o pouquiño seu medrou, tempo. Entón necesita polo menos Tempo. duplicar un par de oriñas ben. Deixamos este ahora aquí, imos a partir en anaquiños, como 80 gramos, cada boliño duns 80 gramos. E que facemos? Cada bolo hai que bolealo, darlle forma coa man Ah, que guai. e sen moita fariña, ou así tamén, ou senón así con esta parte de aquí da man, intentar pechar o boliño por abaixo. Ostra, momento espectacular, Merchi Rodal. Mira, ahora te Vas enseño como facer queda. callo no dedo, No, Tanto así. mira por baixo como queda, ves? Mira, que Pensadinho. bonito. Sí, sí. Ten que quedar completamente pechado, vale? Esta masa hai que darlle toda a forma de boliñas. Sigo che explicando despois, se queres mentes traballo. Marisa, vouche preguntar cal das dúas levarías para Arteixo, para Santiago, coa tua neta. Se pode levar as dúas, non levo unha sola. Xa, eso é o que eu pensei que ibas Sí, dicir, é verdad. Pero vas ter que escoller unha despois, Así que as probe. digo. Así que as probes, dirás. Pois entón tens que ir á zona de sofridores e despois chamámoste, vale? Moi ben. Un aplauso para Marisa Arteixo, que está con nós na Voltas co Prato de Televisión de Galicia. Ai, hoxe acabou a escola e como di o título do programa, que emoción! Empezan as vacacións, aínda que hai xente que lle chama as matacións. Pero nós somos xente optimista, Hoxe tocou recoller libros e libretas, facer festa no cole e volver á casa con notas e un sorriso. Agardamos que fose ben a cousa. Agora veñen meses de verán e moitos cativos pasarán o tempo coas súas persoas favoritas, a vos e a vos galegos. Moito ánimo!
ou tíos e tías, madriñas, madriños, padriños. Hai para todos. E se queredes enredar, nada mellor que entrar na cociña. Podedes facer xeados, sen dúbida, ou macedonia, ou se cadra limonada. Pero como xa imos en segundo de cociña, propoñemos dúas receitas algo máis elaboradas. Quen se anima cuns bolos preñados? Con chourizo e queixo. Iso pouca broma, Ou se sodes máis de larpeiradas, probade os nosos chocobolos. Unha receita do noso libro que xa é famosa en medio mundo. Doce ou salgado, chourizo ou chocolate. Como sempre, seguide en A Voltas co Prato, buscade as receitas, espallade amor e compartide con todos nós. Vamos con Merchi, vamos con Merchi, vamos con Merchi, vamos con Merchi. A ver, Merchi, de que vas encher? Bueno, de que che gusta máis? A ver, elixe. Chocolate. Veña. Cada boliña hai que estirala. Vale. Forma de rectángulo, máis ou menos, vale? Sen moita fariña, isto sí que é un truquiño. Se lle pos moita fariña, todo vai peor. Vale, se eres capaz de estirar sin fariña, mellor. Por qué? Por qué? Porque ahora imos pechar e vaste dar de conta. Ah, porque Mira. non pega. Efectivamente, moi Claro. ben, moi ben. É que aprendí moito este ano. Moi ben. Este ano aprendí moito, sí. Acabo de alucinar. Por qué? Porque... Si tes un fillo listísimo. Sí, pero é Leo. Crema de cacao. Ya. Vale, entón, agora pechamos un poquinho os bordes Vale. e pechamos o chocolate aí dentro e damoslle volta. Hola. E agora temos que así dar Sí, pechalo un pouco. Pechalo así, como si fora un petiscos. pouco estilo empanadilla, uns bliscos, sí. uns petiscos así, por qué? E darlle así, un Ah, poquinho, vale, vale? sí. Porque ten que volver levedar. E cando volve a levedar, empeza a hinchar e ás veces abre. Ese é o chocolate por fora. E cando vai ao forno, queda o chocolate por fora e o boliño sin E vai rechear. levedar igual que antes ou de verdad? Ahora non... Vai levedar, de verdade, xa verás. Porque xa o tes feito. Aí deixoche un chocobolo. Non che podo contar todo, amigo. Non queres... Os nenos queremos saber, sempre. Sí, pero tes que ver, tes que traballar para saber. Vamos a deixar a Merche rodar e imos con Xulio Mato. Vamos falar. Oh. Que pasa, Jules? Moi ben. Mira, xa a primeira tandada fora, Aquí xa hai comida rica, Home, aquí xa... Aquí xa hai material, Aquí xa ule... Aquí xa ule, aquí xa... Iba a decir antroido. Vale, un troito. Isto vale para calquera época do Isto ano. para San Xoán está genial. Home, claro, isto é... Semana que ven estás en San Xoán É tranquilamente. o bo, que despois ainda che aguanta un rato, Ainda aguanta bastante tempo corcantiño e moi Pero ben. un tempo canto é? Un tempo, pois, unhas horas. Unhas horas, home, o pan dun día para outro, pois, é eso, tengo unha masa de pan. Non? Por que me miras así? Non sei onde vou poñer isto. Ti non sabes que os rapaces cuestionan absolutamente todo. Sí, Pois eu estou facendo de rapaz. eres un pouco pesadete como rapaz, que sepas. El de, e por qué? E por qué? E por qué? E por qué? Eres deses? Mira, sabes que mola un montón? Que? Saber a opinión fundamentada de Jaime, do noso músico. A ver. Jaime, Dígamelo. ti, quen crees que vai gañar hoxe? Eu tiraría por Merche. Normal. Jaime, Grazas, gracias. Normal. Jaime, No, mira aí, pódelo mirar á cámara. arrieritos somos. E en el camino... E el camino Estás metendo comerás... moito comigo últimamente, Xa verás cando che tire o chocolate o médico. que vas vir comer aquí. Estás ben? Sí? Sí, home, sí. Necesitas algo? Jaime. Necesito empezar ti a facer a salsa. non lle teñas medo a Xulio, Ti tranquilo. Sí, home, temo un medazo, Non pasa, verdad? non pasa Teño, nada. teño. Terlle. Sí, pánico. Sí, Vai sí. a forza pola boca. Sí, sí. Sempre ameaza con castigarme e despois nada. Nin me quita a consola. Ai. Mira, vamos a facer unha salsiña, mentre se nos Vale. fríe isto, unha salsiña de queixo cheddar, vale? Podemos usar o queixo que queiramos, pero a min facíame chiste, xa que temos queixo de arzúa dentro, pues vamos a facer un hermanamiento. Pues vamos a meter un queixo, vale? Outro queixo. Entón, mira. Mira, vamos a ver. Vamos coller manteiga, que vamos a empezar a derretir. Ajá. Marisa, gusta o picante? No. Cando se come, bueno, pero despois... Bueno, Mira. iso é o que lle pasa á maioría da xente, non? Vamos a botar só unha Claro. calleniña, vale? Cando se come, bueno, Unha pero cariño. despois... Eso, cuidado, Ten pinta de que vai facer... ¡bum! Vamos a ver. Vamos a poñer Que vas facer? agua. Pois vou picar aquí unha
unha calleniña. É que non estás moi falador, Non estou moi falador porque me están falando. Notase que non me queres aguantar todo o Porque non verán, están moi atentos. Non me queres aguantar todo o Mira, verán, vamos derretendo isto, vale? Sí. Derretendo esta manteiga. Se que xa temos. Entón vamos a partir dunha bechamel, vale? Unha bechamel que leva, como a das croquetas que fixo outro día Begoña, que decía que non eran croquetas, É verdad. pero eran. Ui, eso está saltando xa. Non está saltando No. que... No. Mira como bailan Sí. os boliños. Mira como baila o aceite de arriba Entón, por baixo. derretemos. Vamos a botar aquí a fariña. Estos son 10 gramos de cada, vale? 10 de fariña, 10 de manteiga para 100 gramos de leite. E unha vez que teñamos a nosa bechamel lista, entón collemos o queixo cheddar e vámoslo fundir aí. E xa temos unha salsa cheddar espectacular. Vamos a elegir unha herviña de aquí para botar. Queres ir ao carromático? Sí, vamos ao carromático. Vamos ao carromático. Vamos ao carromático. Carromático. Vamos a ver. Carromático Vamos do a voltas co botar. prato. Mira, este perejil rizado, ¿vale? Un poquinho de perejil rizado deste. No enredes, no toques. Que non toco. Que non se tocan as cousas. Vamos, non o toquei, só o carromático. Aí está. Entón, mira, isto xa vai. Que flexible estou, como se nota que teño 10 anos. Sí. Son 10 anos. Pensei que tiñas 6. Por 6, as que ti queires. Mira, isto xa está tamén. Están crocantiñas, Crocantiñas e quentiñas. Entón isto, ti imagínate, meter un bocado mollado. Mira como está saindo o queixo por aí. Oh, que gusto, mira. Oh, estaba saindo aí o queixo que daba gusto velo, Despois mollar queixo con pan mollado en queixo, que máis podes pedir? Espectacular. Moi ben, mira o queixo, mira. Oh. Que pasada. Ai, non vira, Que pasada. Veña, vamos con Merchi Rodal. Xa lle fixemos moito a pelota a xunta. Para mí, caminando por la arena junto a ti. Vacaciones de verano para mí. A ver, Merchi Rodal. Os checo Merchi Rodal. Vas comer chocolate. Genial. Porque sí. Veña, como vai Hai ser o uns de chocolate? chocolate e outros de galleta, non se sabe. Teñen que levedar. Non hai tempo, non temos tempo. Deberían levedar unha horiña máis e a temperatura ambiente, ahora que estamos con unha boa temperatura, para que duplicaran. Non hai tempo, vamos a meterlos así tal cual. Van a estar 15 minutos máis ou menos pincelados con leite. Con leite? Pincelados con leite a 200 graus, no, A 200 graus no, dixetes. 180. Ah. Escoitache Vale, 200. Escoitei 200, pero pon aí 180. Dísenche 180. Ves, son os adultos os que se equivocan, non os nenos. Ben, pincelamos con leite, poderíamos pincelar con ovo, con nata, pero vale. estes con leite van a quedar espectaculares. O sea, ti recoméndelos Con leite. vale. Sí. Probamos. 15 minutos, 180 graus. 15 Imos. minutos, 180 graus. Aí van os chocobolos de Merchi Rodal que podedes atopar na páxina 169 do libro máis vendido en galego do ano pasado. O libro do Voltas co Prato, por si non quedou claro. Listo. Merchi, Dime. pode ir falar con Marisa. Veña. Vale, vamos falar con Marisa D'Arteixo. Veña. Hola, Marisa. Hola, Marisa. Hola, Que tal? cañota. Moi ben. Como estás? Non tan ben como a ti, pero moi ben. Porque eu estou moi enérgico. Si, estás moi eléctrico. Mira, doce ou salgado, si tens que escoller ti. Eu se teño que escoller 12, porque son melambona. Xa, a mí tamén me pasa. O peor é que despois hai que tomar a pastilla. Bueno, eu espero que non me den aínda. Porque ti tamén pode ser meu neto, pero... Hai que camiñar unha hora Escoita, despois. pode ser meu neto, cando chegas a miña edad... Ah, non, si, a tua edad xa, vamos, eu... Claro. Está Tens que estupendo. tomar a pastilla tamén. Seguramente xa to, amor. Veña, vamos facer unha votación. Voulle pedir á xente que levanta a mão segundo pense que está máis bo o de Xulio Salgado ou o 12 de Merchi Rodal. Vale, quen cree que vai estar máis bo o de Xulio Mato? Que levanta a mão. O bolo preñado de Xulio Mato. Aquí como se nota o que é de churrasco, ves? Os churrasqueiros, tal, notase. E os que son de 12 que levanta a mão. O de Merchi Rodal. Ostras. Ai, Merche, que dá Público dividido. Tensión máxima, Jaime, que é o que pasará. Pastilla da tensión. Pastilla do azúcar. Do azúcar. Que pasará neste programa? Eu que sei. Diabéticos de Galicia. Eu que sei o que pasará. Vamos ver o de Merchi Rodal. Vamos ver, vamos.
O de Xulio Mato, perdón. Un aplauso para Marisa, veña, vamos alá. Vamos con Jules. No, meu ainda non está. Con Jules, alá, veña. Podes ir con Merchi que o meu non está. Que? Podes ir con Merchi que o meu ainda non está. Por qué? Porque non derretín o Queres queixo. tempo? Está derretendo o queixo. Necesito 2 minutos. Pero esperamos. Por vamos con Merchi. Por eso, que Merchi xa debe estar para sacar no Ves forno. como non me equivocaba tanto? Pasa, ábrelle o forno a Merchi Rodal, veña. Vamos a abrir o forno a Merchi A Rodal. ver, isto é truco, Truco trato. Truco del almendruco. Oh. 15 minutos de forno, 180 graus. Esa adiviñamos por aí, ese, por exemplo, de chocolate. Simplemente voulle poñer un pouquiño de azúcar moído por riba, nada máis. Para decorar un pouco e listo. Espectaculares, os chocobolos caseiros de Merchi Rodal. Ai, cunha nevarada. Así. E nada máis. Guau. E agora sorpresa. Se che gusta máis o chocolate, se che gusta máis a A galleta, galleta nunca probei, o chocolate sí. pois cando abramos pola metade vemos que hai dentro. Sí, pregunta, dime. Podemos che dar un aplauso? Vamos con Xulio, veña. Bueno, pues ahora está, Dalle tempo. No, ahora xa está. Mira, xa fundeu, xa teño aquí os meus boliños preñados, piquei un poquinho de verde. E ahora temos aquí a salsa esta de cheddar. Salsa de cheddar, non, Xulio? De cheddar ou queixo que máis nos guste, Facemos unha bechamel. A partir desa bechamel, Masa frita. simplemente fundir o queixo. Mira, Queixo, chourizo. Mira. Salsa de Este ten un bechamel. toquiño picante, Wow. Este ten un toquiño picante. Aí vai mitad por fora. Vamos limpar. Ten que estar Pablo de Telexornal, o pobre. Para empezar o Entón, esto, Telexornal. mira. Esta idea, ves? Este fundidiño, ves? Chinto, Pablo. Un toquiño de verde. A vida é dura como o cañoto de verdura, Pablo. É a o que probar. hai. É a probar, nada máis. Mamá! Dime. Aí lle que dar un aplauso a Xulio. Sí, Home, claro, digo eu. sempre. Pois un aplauso para Xulio Mato. Furruñao, non? Furruñao. Vamos probar, veña. Vamos para lá, aí á esquerda, Marisa, por favor, á esquerda. 2 receitas para os cativos e cativas da casa que hoxe acaban un cole, rematou o curso escolar. Haberá cativos e cativas máis contentos, avós máis contentos ou menos, pero nós facemos receitas para todos eles. Así que, Marisa, cando queiras, vaslle dando a xente da casa que nos chame porque repartimos Te voulle dando, 50 pero euros. facer falta un Así que plato. moita atención. Toma, Chamade, Marisa. Ten aquí un platillo. Xa, falle falta un plato aí. Toma. Toma aí. Aí vai. Gracias. 8, 8, 1, 3, 6, 5, 5, 3, 6. Muy duro esto. Atención. Cuidado. Imos ir a Río Torto. Tino, que tal? Boa tarde. Hola, cañotas, que tal? Que tal? Como estás ti? Eu estou ben sentado. Juan? A ver, descansado polo menos estás. Pero estou sentado nun camión, que non estou... Que ben, no camión parou aí. Aire acondicionado. Unha chamada Foi o aí, tacógrafo que lle dixo que parara. E aproveitou. descansando. Pois mira, moi ben, moi ben. Estou facendo o descanso, aproveito para facer o descanso. Moi ben, así me gusta, moi ben. Pois veña, vamos a pedir aos compañeros que levanten a pregunta e imos coa pregunta dos 50 euros. Que día... Sea fácil. Vai ser fácil. Que día acaba o cole? O 25 de decembro, o 25 de xullo ou hoxe? Eu penso que é hoxe, Moi ben. É pensar ben. Un aplauso para Tino de Río Torto, que leva os 50 euriños. Pero vouche dicir unha cousa, Tino. Con 50 euros non lle enches nin a primeira raya do depósito do camión, E encima ainda teño que invitar a muller, así que pouco Ves? vai chegar. Ves? Sí. Bueno, pois veña, un bico grande, gracias por chamar. Moitas gracias. Hasta loguiño. Parabéns. Chao, parabéns por os 50 euros. Pois aí está, vamos a pedir a Marisa. Pregunta difícil, aí Pregunta para os 50 complicada. euros. Buah, no, estamos Estaba complicadísimos. A ver, hoxe tiña que ser fácil. Parabéns aos cativos, as cativas que acabaron o cole, que disfrutaron. Parabéns aos cociñeiros tamén polas súas receitas. E agora... Parabéns ao presentador tamén. Gracias. E agora, Marisa, D'Arteixo, tenos que dicir quen gaña o a voltas co prato do final de curso. Está moi bo todo. Isto está moi bo. Pero eu, como son lambona... Pois quedas ti. Comerche Rodal, un aplauso. Aí está. Adiós. Corta. Temos máis receitas despois do fin de semana. No voltes co prato da televisión de Galicia. Chao. Para mí